Bo día a todas e a todos. Hoxe imos seguir traballando no enriquecemento do léxico. Hai uns días viamos na nosa aula a derivación e hoxe traballaremos aquí, todos desde a casa, coa composición. A derivación, lembramos que era a formación de novas palabras coa suma de un prefixo, sufixo ou de ambos a un lexema ou radical. Por exemplo, tiñamos prefixación cando colocábamos un prefixo diante do lexema. No exemplo, des, facer. Falábamos de sufixación cando colocábamos un sufixo despois do lexema. Por exemplo, no caso, casiña, cas, iña. E para a síntese, naqueles casos en que se formaban novas palabras engadindo un prefixo antes do lexema e un sufixo despois deste. O exemplo que tiñamos, por exemplo, visto na clase era hipersensibilidade. De sensible, hipersensible, hipersensibilidade. E hoxe, como digo, veremos a composición. Que é a composición? Pois, lóxicamente, outro procedimento de enriquecemento do léxico, outro procedimento de formación de palabras novas. E que xuntamos neste caso? Pois dous lexemas, que son aqueles que dan lugar a palabras compostas, é dicir, dúas raíces. E vos agora estaredes pensando, si, imos unir radicais, imos unir lexemas, pero de que categorías gramaticais? Moi simple, por aí encontraredes cadros moito máis complexos, pero creo que se pode resumir dunha maneira moi faciliña. Tanto o sustantivo como o adverbio pódense combinar con sustantivos, verbos e adxetivos. E ademais de todo isto, os verbos e os adxetivos pódense combinar con outros verbos e con outros adxetivos. Nada máis. Sei que parece complexo, pero no fondo non o é. Verémolo moito máis claro cando fagamos os exercicios que imos deixar aquí abaixo. Por outra banda, e aínda en canta forma, as palabras formadas por composición poden aparecer ou ben como unha palabra soldada, é o exemplo de gardacostas. Poden aparecer como dúas ou tres palabras separadas, tres porque incluso en algúns casos aparece no medio unha preposición. Este é o caso de auga de Colonia. E finalmente, poden aparecer separadas por trazo. E hai un exemplo que temos traballado moito na clase, nas nosas sesións de Historia da Lingua, que é este de aquí, galego-portugués, con trazo no medio. E máis alá da forma, que temos que decir do significado? Pois do significado temos que dicir algo moi sinxeliño. Nas palabras compostas, as palabras que suman os seus significados, os lexemas que suman os seus significados, poden non perder prácticamente o significado de cada un dos lexemas e dar lugar a unha suma de ambos. Poden perder parcialmente ambos significados ou pode que os dous significados se perdan moitísimo. Que queremos decir con isto? Verémolo con tres exemplos que colocaremos por aquí. O primeiro caso, non hai case perda de significado. O que temos é unha suma dos significados dos lexemas que dan lugar á palabra composta. Temos isto moi claro en pedra de afiar. Porque, que é unha pedra de afiar? É unha pedra que serve para afiar. É dicir, pedra de afiar prácticamente podría reproducirse con pedra que serve para afiar. En este caso, non falaríamos dunha palabra composta. O exemplo intermedio sería lobisome. Por qué? Porque neste caso estamos falando dun home con características de lobo. É un ser fantástico. Lóxicamente non existe, pero lobisome sería un home con características de lobo, así que o home seguiría sendo home, aínda que cunhas características especiais, e o lobo desaparecería do seu significado, pero as súas características pasarían ao home. E finalmente, o caso de significados máis distanciados.
Neste caso temos auga mariña. Aquí, sí, auga mariña. Por qué? Porque ten a cor da auga do mar. Pero auga mariña é unha pedra semipreciosa que se emprega en xoiería. Por tanto, pouco ten que ver co simple suma de significados de auga e mar. Non me digades que non é un tema ben sinxeliño. Xa vos lo dicía eu. Só nos quedan 2 apuntamentos máis para acabar. O primeiro, que formalmente, ao formarse as palabras compostas, é dicir, o empregar a composición, nalgúns casos un ou os 2 lexemas mudan un pouquiño na súa forma orixinal. Este é o caso, por exemplo, de branquiazul, que procede da suma das palabras branco e azul, pero como vegades branco, mudou un pouquiño e deu lugar a branqui para fusionarse con azul. A segunda das características será que a composición pode misturarse coa derivación, é dicir, podemos ter palabras compostas que a súa vez sofren un proceso de derivación para formar novas palabras, como por exemplo, paragüeiro, ven de parar, verbo, máis auga, substantivo, paraugas. Pero cando temos un paraugas necesitamos un lugar onde guardalo. Entón paraugas máis eiro, paragüeiro. ¿Sí? Vale, pois moi ben. Con respecto á teoría, ficamos por aquí. Aquí abaixo tedes uns exercicios que facer desta unidade. Non se xa de remolóns e deos facendo. Son exercicios moi sinxeliños tamén, como a teoría que acabamos de ver. E sen máis, despídome de vos por hoxe. Iremos colocando máis vídeos e traballando pouquiño a pouquiño. Lembrade de sempre, é moi importante o hashtag eu fico na casa. Chao.